Federación Provincial de Confradías de Pescadores de Lugo puxo en marcha a campaña divulgativa Mar de Lugo para promocionar a gran calidade dos produtos pesqueiros da flota artesanal e do marisqueo das súas 6 confrarías. Grazas á axuda económica do GAC, é posible realizar este audiovisual no que recuperamos unha parte da nosa memoria histórica coas vivenzas e recordos das xentes do noso mar. Grazas a todos os que fixestes posible este proxecto. As Memorias do Mar de Burela. Falar de Burela é falar de mar. Así o testemunhan os seus homes e mulleres que xeración tras xeración teñen feito deste medio e de todo o que o rodea a súa fonte de vida. Atrás quedan os primeiros documentos do século XVI que recollen a actividade da pesca da balea nesta vila. Sen embargo, non será ata principios do século XX, cando Burela viva o primeiro dos seus cambios trascendentais no mundo da pesca. O 18 de novembro de 1923, un grupo de 65 mariñeiros reúnese na casa do mestre local Camilo Fernández Díaz e deciden fundar o Pósito de Pescadores, que posteriormente se convertería na actual Confraría de Pescadores San Juan Bautista de Burela. Daquela, Burela apenas contaba cunha vintena de embarcacións a vela e remo que tiñan que varar na praia ou non dispor dun porto de refuxo. Por iso, o primeiro obxectivo da nosa institución foi a construción dun peirao de abrigo que dera servizo á incipiente actividade pesqueira e tamén o tráfico de mercadorías xerado polas pequeñas industrias asentadas na vila. Finalmente, as obras do primeiro peirao deron comezo no ano 1931. Dende aquela, o porto burelés ten experimentado sucesivas melloras e ampliacións. Cada unha delas foi froito de décadas de esforzo, co único obxectivo de mellorar. Eu son uns que digo que o porto de Burela, dos poucos que hai, que se cerrou o mar coa terra, que se fixeron diques para facer puerto, porque non é igual un puerto que nace nunha ría, como un puerto que tens que cerralo como aquí. Con bloques ou con coseo con diques, este é un porto moi bueno. O porto medrou, pero de día en día, pero botou ali uns anos que aquilo era un mistério, como medraba, moito. Había unha unión moi grande en todos. O tempo que o porto medraba, a flota local ia tamén mellorando. Tesón, esforzo e perseveranza para adaptarse ás novas necesidades. Unhas embarcacións de moi pouco porte dedicábanse á pesca da langosta, lubrigante e tamén a trasmallos, desa pesca costeira. Bueno, eran unhas embarcacións moi pequenas. Logo, a xente foi entrando ao mar porque, claro, compatibilizaban a labranza, que Burela era de labradores, compatibilizaban a labranza co mar, xa empezaron a sentir o gusanello do mar. Logo, despois, máis tarde, xa houve asociacións de familias para comprar barcos xa un poquinho máis grandes, que eran aqueles de cheminea grande, que tiñan as chemineas moi altas. Logo chega o ano 60 ou 50 e pico, pasou xa a vir embarcacións de motor. Un despegue moi importante foi desde os anos 60, 60 e pico, e 70, cando se fixeron xa barcos de outra potencia, de outro tonelaje, con outras condicións de habitabilidade mellores, con telefonías e dotados de aparatos de radio e todo iso, e foi o que levantou, eu creo que foi o esplendor de Burela. Pero nestes 60 últimos anos, os verdadeiros protagonistas dos avances nas embarcacións foron os mariñeiros, testemuñas directas dos cambios tecnolóxicos acontecidos nos barcos en materia de seguridade, habitabilidade e comodidade. Todo moito pior que hoxe. Os barcos eran barcos daquela, pois, de 50 toneladas, 40 e pico de rexistro bruto,
despois a vapor, despois se villaron a motor, barquiños moi pobres. Aquí sempre houve barcos de fuel e de leña. Cando foi da guerra era leña. E despois algún montamos a fuel. Todos os outros barcos, en Burela había 7 ou 8 barcos de fuel. Agora por último xa. De barcos os de leña sí que non recordo. Recordo sair facer a auga ao cantiño. Había ali un prado, tiña unha fonte que era de meu abuelo, do canteiro, e iban facer os barcos ali, cada un tiña unha mangueira deles, e iban na pleamar, pois, era unha mangueira forrada de lona, botaban a terra e facían a auga. Pero daquela andaba, creo que a leña xa algo, pero eso non recordo. A carbón sí. Eran barcos pequenos de carbón, barcos de 16, de lora, 16, 17 metros, barcos pequeniños de carbón. Levaban o carbón na cuberta, diante do puente, e máis nos calexós, cerrados ali, tiñan unhas saleiras para levar ali, porque senón xa chegaba para pouco tempo. E así, con eso todo, botábanse 10, 11 días, 9 días, depende. En principio, eran uns barcos que non podías nin lavarte durante toda a marea, porque solamente eso facía falta para a comida e para eso, para fazer a comida, non podían levar máis auga. Antes non era igual, pero hoxe, pois, tes o teu comedor, tes as tuas horas para comer, tes o teu camarote, tes todo. Podes te duchar, que antes, cando empecé a mar, había que lavarse nun balde de auga. Lavarse e afeitarse. Lavaste primeiro, pois afeitábaste nun balde. Que non había, porque agua non había máis. A mellor lavábase un tanque de 2 toneladas ou 3 e xa ves o que podías facer con 15 ou 16 días ou 12. E había que dormir cando había unha brisa, nada máis que unha brisa, coa roupa d'auga, xa como se podía, que os tambuches eran de madeira, pequeniños, todo era aquele xuntiño, caíanche 4 gotas e caíanche no camarote, como podías. E había que andar. E despois xa viñeron os barcos estes como era o Santa María, como era o Reina del Carmen, como era o Reina Vitoria, como eran os Subeiras, todos eses barcos, como era o Brisa do Cantábrico, xa viñeron eses barcos que despois xa era outra cousa, xa tiñas un waterpeiro, xa tiñas un comedor para comer un día que había mal tempo. E daquela xa era outro dios, ibas neses barcos ao mar, meu fillo, eso era ao lado dos barcos de antes, xa me dirás. Era un dios totalmente distinto. Aqueles eran correos. Eran barcos de madeira, os camarotes eran a proa, eu dormía a proa, onde estaban 17 tripulantes. Era duro, con respecto a hoxe era duro, porque non había automatismo que hoxe hai, por exemplo, no Bonito, que hai aladores, hai todo. Daquela, pois, fastidiaba bastante as manos, co alando tiñas que alar a mano e todo eso. Ao mar teñen que andar igual, pero agora andan coa pluma estilográfica, como andaban os maestros. Todo por palanquitas, a grúa, descargar, con grúa, descargar. Antes todo, ibas para bocarte todo a mão. Hoxe en día, afortunadamente, pois mellorouse bastante, xa estás os barcos, tanto do Bonito como de outros sectores, pois teñen os seus comedores, teñen os seus camarotes casi prácticamente individuales, se non é individuales son de 4, tes unha calidad, tes comedor, tes moita máis calidad de vida. Para non ir ao mar, ten que demostrar ao mar que non podes ir, é dicir, sales, e se che dá unhas lavazadas, voloste para a terra, senón hai que seguir andando. Evidentemente cambiaron moito tamén porque desde aquela íbamos meu pai e máis eu con 250 nasas aproximadamente que tiñamos daquela, íbamos e viñemos. Hoxe en día vas e ves, pero cambiounos tanto que coas mesmas nasas que traballamos daquela, hoxe tarda muchísimo máis en traballar. Por qué? Porque os métodos de traballo cambiaron tanto. Antes todo se miraba por terra, marcas de terra, se había un pouco de bruma ou algo non podía salir ao mar, se chovía moito, que non viras terra non sabías onde estabas. Hoxe en día con GPS máis cos plotters pode estar pechado de niebla que non vexes nin a proa da lancha, sales igual. Eso que che implicou, que antes collías unha boia, vías a outra, ibas vendo a outra, e agora mesmo colles unha boia, e para chegar á seguinte boia igual tes 2 millas de ruta, co cual será algo moito no plazo.
Un trazo característico da evolución deste porto radicou dende ben cedo no espírito de cooperación entre a súa colectividade e na aposta polo mar como a proxecto de futuro. Un bo exemplo disto foi o xeito dos primeiros armadores en procurar o financiamento para a adquisición dos seus barcos. Os primeiros armadores estaban, xa asociábanse familias, irmãos ou primos para comprar un barco. Claro, o banco daquela, para darche un préstamo, pois tiñas que presentar tú o doble de garantía que é o préstamo. Entonces íbase polas parroquias, aquí 5 10 mil pesetas, no outro tal, era unha penuria. Andábamos nas casas aos cartos, non andábamos estafando, con pistola, pero pedilos. Dábachos, sabías onde estaban, dábachos que confiaban na xente, máis antes que se confía ahora do goberno. A mí non me tocou eso, pero daquela eu e elles que andaba por aí e tal, andaban pedindo ao primeiro, cando foi desa renovación xa non, pero antes andaban polas casas pedindo nun sitio 100.000 pesetas, noutro sitio 80, noutro sitio como podían, non, nas casas particulares. Pero despois, cando foi deso, xa había os bancos, xa che daban crédito. Foi cambiando cando aquí se instalou a Caixa de Ahorros de Galicia. A partir de instalarse aquí a Caixa de Ahorros, eso é como se abrira a veda. Deu diñeiro e diñeiro a todos. E aí, eso foi o que fixo que Burela subira de tal forma. Nosotros, gracias a Dios, non tuvemos que andar nada, fomos ao banco, á Caixa, e non tuvemos problema de ninguna clase, ao contrario. Compramos aquele Niño Jesús porque non valemos nosotros para meternos a máis, que daquela obligábanos a casi a comprar un barco mellor, máis grande logo, mellor. Era bon no que era, pero máis grande xa. Por outra banda, a construción no segundo terzo do século XX do primeiro peirao facilitou tamén o desenvolvemento das fábricas de salga e de conserva existentes na vila. Isto posibilitou a ocupación de grande parte de mulleres do pobo e da contorna nestas factorías e axudou a mitigar as carencias económicas de moitas familias. Éramos 260 e pico na fábrica de abaixo na miña época, e daquela éramos máis, porque había muchísimas mulleres da Vila do Medio, de Cangas, de Cervo, de Daián, de Semprián. Eu a Maslola da Puchina, cando viña os barcos de Bocarte para aquí, porque non arramblaban ao muelle, porque non había muelle, pero estaban facendo. E varaban aquí, puñense varados e botaban ao Bocarte. Entón, uns outros non que éramos pequenas, non nos podíamos meter ao mar, non? Non nos podíamos meter no mar. Pero a xente máis maior, pois collíanos unha bañera, enchíanos de Bocarte, e íbamos cada unha pola mano, eu máis Lola, subindo por ali arriba, ali polo de Rosa, todo por ali arriba, subindo para leválo para aquela fábrica. Na trocha, cando cobrei eu, en 6 meses, cobrei 500 pesetas naquele tempo, en 6 meses. Collín o billete que era azul, corre, enseñarlle a miña mãe que era a máis rica do mundo. Ademais, o porto foi tamén peza fundamental para o desenvolvemento doutros complexos fabrís asentados na vila, como foi o caso dos vinculados á explotación e á elaboración de materiais cerámicos. Estas fábricas servíronse do porto para importar materias primas e tamén para dar saída ás súas producións. Despois que don Ramón xa tiña o lavadero e máis a fábrica de arriba. Coa fábrica de abaixo non se cargaban barcos. A fábrica de abaixo tiña aquí un cargadero para o carbón, porque todos os fornos eran de carbón. E viña un barco pequeno, un cromo, e botaban carbón aí, e os xente aos ombros carretábamolo para un elevador que había. Había 2 homes arriba, levando, e levaban un elevador para arriba. Eses foron antes de ver os barcos alemáns, moito antes. De cargar barcos, claro que cargábamos barcos. Íbamos ás barreiras, pero iso era xa cando Farreixa Ureguícer tiña a conserva, ou a fábrica de arriba. Pero este dinamismo non sempre viña aparellado de cartos.
eran tempos nos que, aínda que o traballo sobraba, era pouco o diñeiro que entraba nas casas. Por iso era frecuente que unha boa pesca non garantira ganancias, aínda que si axudar a mitigar a fame. O pesca de chicharrón pois, era unha pesca un pouco desgraciada porque había moito chicharrón, eso levábase moito para as casas porque sacaban moita fame, salábanse a centos de chicharrón. Moitas veces descargaban no muelle e volvían para o mar, quedaba unha pila de peixe aí, eso levábase para as terras, para o abono das terras e para a fariña. Eu do chicharrón acordo moito, pero non andaba, eu daquele era un rapaciño, acordo deixaran as pilas de chicharrón no muelle como as pilas de Olga e saliran para o mar. Unhas veces sin vender, polo que lles oía, todo, pero eso acordo, viran os barcos cargados, como a forma de pescar aquí o chicharrón había barcos que tiñan rede logo, tarrafas, e outros ao carreto. A tarrafas estaba o Delta, estaba a Paquita, estaba a Mensajera, estaba o Angelito, estaba o Piñeiro, e despois ao carreto andaban o Horizonte, andaba o Fernández, o Lestao, sobre todo barcos que eran un pouquiño máis tonelaje que levaban. O Horizonte mesmo era un barco que levaba unhas 40 toneladas, porque tiña unha bodega a proa bastante boa. Cargamos unha vez do Carmen de Foz, fomos vender a Coruña, ganamos 1000 pesetas na noite. Non houve outro chicharrón máis. Como a outros portos da comarca, en Burela practicábanse diversos oficios segundo a época do ano. Eran campañas na procura das especies migratorias que pasaban preto da costa. De aí o seu nome de costeiras. De entre todas as costeiras, a máis importante para os mariñeiros bureleses sempre foi a do Bonito, chegando a ser a principal fonte de ingresos da confraría e co paso do tempo converteuse na principal sinal de identidade deste porto. Empecé a amar aos 11 anos, hasta os 14, 3 anos. E aos 14 fui un po bonito. Fixen uns anos en diciembre e po ano seguinte fui un po bonito. Quitaron a libreta en xaneiro, foi miña mãe comigo quitar unha libreta e foi un po bonito en junio, con Amador, cos celestinos. O bonito, eu empecé aos 22 anos, xa fora, pero a mandar no barco empecé aos 22 anos. E tira para fora, tira para terra, como os máis. O bonito había que ir sempre. O que estaba este ano, porque había moi boa costeira no meu ano, igual acertaba ou erraba. E indo sempre, collías bon a malo. O primeiro ano, acórdome sempre. O primeiro ano foi o 58, ganei 14.900 pesetas. 14.900 pesetas. E vai ano. Eu creo que a Burela, quen lle fixo a base, foi o bonito. Do que acordo eu, foi o bonito. Houve unha flota moi importante, que foi a flota do Bonito, entonces eso, pues, todos afiliados á cofradía, entonces aí, pues, aí foron moitos anos os que se foron traballando, e prácticamente a costeira do Bonito coa cofradía, pues, foron os promotores de Burela. Actualmente o porto de Burela concentra o 70% das poxas desta especie en Galicia. O pasado ano 2013 descargáronse nel máis de 1.700 toneladas de bonito, das cales a súa maioría foi para o seu consumo en fresco. Neste punto, o da comercialización, tamén houbo cambios significativos nestes últimos 60 anos. En principio, estábamos a cofradía, era na Curroja. Aí, na instalación que tiña a Curroja, non había espacio para poder vender peixe. Vendíase das lanchas pequenas, para trasmallos e cousas desas, peixe deste costeiro. Naquela vendíase en Avilés case todo. Vendíase algo aquí, pero moi pouco. Viñas ao mellor de cada 2 meses, nosotros viñamos ao mellor de cada 2 meses ou un mes e medio, ou así, viñamos e vendíamos unha marea aquí, pequena, pero despois sempre se iba para algo porque había que ir facer o carbón, había que tal, entón para aproveitar. Aquí vendíase algo, pero pouco tamén, daquela. Porque antes, cando era do Bonito, aquí primeiro empezou xa a venderse algo para o fresco, pero que facían? Os
os compradores, mucho, trochero, os que compraban aquí bonito. Poñíanche 2 camións e iban descargando. O que lles parecía el bon, collíanos e botábanos nun camión e outro, pero ao mesmo precio. Iba a precio todo de fábrica. A partir dali xa se foi cando se empezou a vender en calles e esa xa mellorou a cousa. Entón, viña o camión, tarábase, iba a cargar, cargaba o bonito e volvía a pesar e íbase. Con todo era para fábrica, solamente un 10% se vendía para as peixeiras aquí e para as placeras. Porque lle iban pedir ao comprador se lles deixaba 50 kilos ou o que for. Antes tamén, os vendías, o comprador compraba sin saber o que compraba, porque o peixe estaba na nevera. Había barcos que lle salía como lle salía, pero desde que tiñas comprado, pois, algúns xa empezaban a protestar, porque efectivamente había algún barco que o deía moi mal. E aquí agora, pois, polo menos, aquí tes unha desvantaxe, que unha vez que o botache, non te podes volver atrás. Polo que che dían, tens que vendelo. Ali podía dicir, levantar a venta, e cando se vendía con o peixe na nevera, pois podías levantar a venta, tú se vendía a venta, e podías arrular ou ibas te vender a outro puerto. Bueno, logo despois houve a inquietud de facer esta cofradía, porque moito peixe que se pescaba e se descargaba en Burela, todo iba para Coruña, Avilés, etc. Porque aquí non había infraestructura para todo iso. E íbanse muchísimo diñeiro para Coruña, Vigo, e iso, como che dixe. Unha vez que se fixo isto, deu un volco ás ventas en Burela tremendo. Como exemplo, aquí, para a cofradía, veuse no ano 1982. No ano 82, en junio. Ese ano xa pasou de os 300 e pico millóns, 380 ou 90, pasou a venderse 1.500 millóns de pesetas. Cando se empezou a vender na lonxa, a xente estaba un pouco reacia, porque claro, non iba a haber precio, evidentemente non había precio porque non había mercado. Nos costou un pouco entrar, pero reconocimos ao final que era moito máis fácil vender logo todos xuntos e acadamos precios, como pasa hoxe, moito mellores todos xuntos que non por separado. Os mariñeiros e pescadores desta vila son persoas por cuxas venas corre o salitre. O mar, ademais de ser o seu medio de traballo e a súa vida, en algúns casos, tamén se ten convertido no seu remate. Por iso, os homes do mar de Burela tamén teñen pagado un inxente tributo en vidas desenvolvendo o seu oficio. Recordo a unha das máis duras, cando fora do 61, cando lle pegaron o golpe de mar ao García Fra. Chamáronos a unha da maña ou así, a Ramón do Pasarín, chamáronos, levantade, porque ven aí un barco tirando bengalas, e debe ser o río e tal. Entón, levantamos a tal, pasou, e Manuel dixo, tirade de gasolo, quedade fuelo ao mar, que andábamos no Fernández. Pasou, e claro, Manuel chamaba pola telefonía, José, se non che oi a telefonía ou non pode falar a tal, pois faise xa coas luces, pero claro, levarei as antenas, levarei todo, e non podía falar nada. Entonces, o barco iba entre augas, cando pasou en popa a primeira vez. Despois, foi así andando uns 10 minutos ou 12, máis ou menos, depois volveu de proa, e cando volveu de proa, pasou máis cerca de nosotros e xa vimos que o que lle levara fora as tapas dos viveiros, tiña os viveiros, e tiñan unhas tapas de madeira, levou xa a aclarar non, pero despois empezaron a chicar e o barco xa iba máis. E despois anduvo así, pasou 2 ou 3 veces, pero despois foi así para o vento e parou. Xa o vento foraga menos. A do 73, moi mal, pero bueno. Estivemos parados todo o día, dimos avante pola mañá, ao amencer como sempre. E ás 10 da mañá, xa levaba todo o vento, xa. Liñas levantábanse en peso e todo, xa recollemos como pidamos, e metemos os barcos a bordo, sin quitar da argolla, tiradas para a proa, todos nos puxamos xuntiños, daquela non había radares, non había nada.
nada máis que unha telefonía pequena, e listo. E puxámonos todos co motor acceso, todos pegadiños uns aos outros, estaba mal tempo, moito mal tempo, ventaba do sur, aquilo era un sueste, aquilo era unha cousa misteriosa. E estuvamos así todo o día, pero ás, non sei, serían as 7 da tarde, máis ou menos. Veu un golpe de mar, pegou o Nadal, a Paulino, e xa lle descompuxo todo, entón dixo que había que dar avante, que el que iba a dar avante, que non podía aguantar atravesado, que non... Entón dimos avante, e dimos avante todos en popa, despeciño, despeciño, pero ás de 11:30 a 12 da noite foi cando foi o tropel. O que lle pegou, vean, con suerte, como nos pegou a nosotros, non lle pasou nada. O que rompeu nel, abreu. E así, non hai máis que contar. Ao longo de todo este tempo, o papel da confraría non só se limitou a temas relacionados coa pesca e coas xentes do mar. Esta institución xogou tamén un papel fundamental no desenvolvemento de Burela, a asistencia sanitaria para os mariñeiros, a construcción do faro da Pé na Burela, das casas baratas e da Casa do Mar, foron algunhas das moitas xestións nas que participou o Opósito, xunto con outros moitos servizos e apoios para o avance desta vila e tamén da comarca. Unha parte importante que tamén tuve a cofradía hasta o día de hoxe é a aportación social que fixo cara ao pueblo de Burela. Se empezamos nos anos 70 coa adquisición de terrenos para o Hospital da Costa e logo para o Parque Rosalía de Castro, que foi o primeiro parque que tuvo Burela, empezando por aí e acabando nos anos 90, despois de que Burela foi concello, fixo unha aportación importante para a compra dos terrenos donde ahora mesmo se senta a plaza do concello, o concello máis o centro de salud, dunhos 75 millóns de pesetas, co cual axudou a Burela a establecerse un pouco máis onde o seu centro neurálgico administrativamente falando que é a plaza do concello, ahora mesmo o concello. A cofradía era como unha madre para todos que viñan pedir festas, para as aldeas ou pueblos limítrofes, que tiña xente que andaba ao mar, tamén se lles daba. A cofradía comprou, axudou para a iglesia, colaborou para a construción da iglesia. A cofradía comprou a Santa, a Virgen do Carmen, axudas a colegios, axudas ao fútbol, compor as outra Santa que está na Punta do Muelle. O mesmo espírito emprendedor e de mellora constante fixo que no ano 1996 o propio sector se dera conta de que a única forma de progresar nos seus negocios familiares era reinventarse. Deste xeito nace, baixo o amparo da confraría a Sociedade Anónima Armadores de Burela, formada polas embarcacións que operaban naquel momento en Burela, co obxectivo de aplicar criterios empresariais á xestión deste porto, e que actualmente é a encargada da comercialización das descargas que aquí se fan. Esa fundouse tamén con parte subvencionado da cofradía, o sea, do fondo que había na cofradía tamén, o sea, fixeras un préstamo que me imagino que hoxe que se devolvería, non? A min tocoume cando foi a transición, que a comercialización desarrollábase na vendedoría de peixe, todo eso desarrollábase na cofradía, e daquela pasou a maus privadas, é dicir, a maus da Asociación de Armadores. Esa transición foi a que máis tempo me levou a min, ou con máis ahínco, pois collimos. Por que? Porque podía haber algunha persona ou algún asociado que, de alguna maneira, que se sintira un pouquiño desplazado. Eu penso que se levou moi ben e, de hecho, as pruebas están aí, que ano a ano foise mellorando en ventas, en servicios. Hoxe en día, a Confraría de Pescadores de Burela conta cun importante número de barcos de case que todos os segmentos de flota e a súa función fundamental é a de carácter social e asistencial. A Cofradía de Burela hoxe en día ten 73, 74 barcos, foise no sobre un. Baixamos algunhas unidades desde fai uns 4 ou 5 anos por motivo dos desguaces. Temos ao redor de 500 afiliados. E, bueno, destaca sobre todo o número de barcos, non o número de barcos en sí, senón
a gran variedade de barcos que hai. Temos tanto baixura como arrastre litoral, volanta, palangre de fondo de caladero nacional e palangre de fondo de caladero internacional, e incluso tamén temos palangre de superficie, co cual temos un pouco todas as flotas representadas. O único que non temos na cofradía de Burela é marisqueo a pé de bivalvo. Si que temos marisqueo a pé de percebe e marisqueo a flota de percebe. O que máis facemos agora, convertimos máis nunha empresa de servicios, seguimos coa fábrica do hielo, vendemos ao redor de 6.000 ou 7.000 toneladas de hielo ao ano. Temos moitas chabolas para as embarcacións, aproveitando as instalacións da antiga vendeduría. Tamén temos cámaras de congelación a máis de fresco. E, bueno, seguimos, evidentemente, facendo unha labor de nexo de unión entre cofradía e administración. Quizá a labor máis importante que hoxe facemos é esta última, de nexo de unión, a elaboración dos plás de marisqueo, a elaboración dos plás anuales, tanto de pulpo como de nécora, como de calquera outro tipo de crustáceos, e a elaboración dos plás de veda, evidentemente. Entre os proxectos impulsados nos últimos anos pola confraría, cabe salientar a posta en valor do seu patrimonio histórico, mediante a creación no ano 2010 dun arquivo histórico no que se recollen os máis de 90 anos de vida desta institución. Cando xa tiñamos a maior parte do fondo clasificado, organizado e informatizado, xa se empezou a traballar máis na liña da historia e da divulgación. Era moi difícil planificarse e poder facer unha cronoloxía de o que se iba a facer. Así que se foi facendo un pouco así a salto de mata, como podíamos, e despois xa empezamos a facer máis visitas guiadas, pensouse en facer esta pequena exposición que hai aquí cos documentos máis significativos, máis vistosos para a xente tanto de Burela como xente totalmente allea a este pobo e ao mar, para que pudese comprender un pouco a idea ou a finalidade desta institución e a importancia que ten na historia de Burela. As xentes mariñeiras de Burela son conscientes do moito que ten mellorado o seu oficio nestas décadas, pero tamén saben que o futuro aínda está por escribir. Por que querer ir ao mar, onde deixan os padres? E agora andan pedindo nos cartos para eles. Ao mar non vai porque non quer. E no mar hai vos oficios como en terra. Se van a estudiar como estudian, e un se patrón, quer dir de patrón. E para ser de patrón, primeiro hai que ir de mariñeiro. A pesca non se acaba. A pesca non se acaba. Eso non se acaba nada máis que para o que morre. E para o que para de ir a ela. O futuro vai ser o que lle queiran dar as administracións. Se están os lobbies en Bruselas, as asociacións de ecologistas e todo eso, parece que se miraran un pouquiño máis o desmantelar a flota que o medio ambiente e o medio marino, non? Parece que se preocupan máis en estes últimos anos de desmantelar a flota en base a reducir cuotas, a reducir taxas e o esfuerzo, que analizar a mellor como está o mar, porque discrepamos moito cos informes que dan eles e o que nosotros pensamos desde o sector que está moito mellor do que dos informes que dicen, pero bueno. O mar acabase, bueno, cando eu comprei a primeira lancha estabas acabando, cando comprei a segunda estabas acabando, cando comprei a terceira estabas acabando, estamos no ano 2013, non é que non se acabe, senón que hai máis peixe que nunca. Unha mostra clara é que os barcos de Gran Sol, que antes botaban 21 días de campaña para facer a súa campaña, hoxe botan 4 ou 5, o cual cada vez hai máis peixe. Actualmente a confraría tamén participa na divulgación da cultura mariñeira e na promoción dos produtos do mar, como a Feira do Bonito, que ten lugar na vila no mes de agosto. E tamén forma parte do padroado da Fundación Expomar, que anualmente organiza diversas actividades relacionadas co sector do mar. Hoxe en día tamén estamos moi involucrados no tema da Fundación Expomar, somos patronos da Fundación,
sobre todo porque creemos que é algo importante para divulgar e para presentar os problemas que temos ano tras ano coas distintas administracións, tanto autonómica, central como europea. Aínda que a feira Espomar é cada 2 anos, é cada ano que é impar, é bianual, o que sí que é certo é que todos os anos temos xornadas técnicas, máis encontros empresariales, e nos leva un certo tempo encontrar un tema diferente para cada ano. Nestas décadas de vida, a Confraría de Pescadores de Burela leva asumindo retos de envergadura e a bo seguro que os seguirá a facer. E farao coas mesmas premisas dos que a fundaron, os cales demostraron que con tesón, traballo e constancia calquera reto pode converterse en realidade por difícil que pareza.